Una vez tomadas las medidas en una experiencia de física, temos cada medida coa súa unidade e o seu erro. Ese erro, normalmente, teremos que tratalo para conseguir o resultado final despois de tratar os datos da experiencia. En situación normal, as relacións matemáticas que temos que tratar son relacións matemáticas sinxelas. Collamos a primeira relación, a suma, e sumemos dous números con unha certa precisión. Esos dous números con unha certa precisión vanos a dar como resultado un terceiro número que vai a ter unha precisión menor que os dous anteriores. Por qué? A cuestión está en que cada imprecisión de cada número vai a sumarse á imprecisión dos outros. Aquí no exemplo aparece un número 12,1 máis menos 0,1 sumado a outro resultado, a outro número 8,3 máis menos 0,1. Naturalmente, estos números terían que ser postos en cada caso coas súas unidades correspondentes. O resultado é 12,1 e 8,3, 20,4. E a imprecisión, o erro, 0,2. É a suma dos erros. De onde sale isto? A primeira expresión, 12,1 máis menos 0,1, dícenos que o primeiro número está entre 12 e 12,2. O segundo, 8,3 máis menos 0,1, dinos que está entre 8,2 e 8,4. Se sumamos os dous menores, 12 e 8,2, danos 20,2. Se sumamos os dous maiores, 12,2 máis 8,4, danos 20,6. A media de ambos sería 20,4, é dicir, a suma das medias. E a desviación, o erro, a imprecisión correspondente, sería entonces 0,2 entre 20,4 e 20,6 van 0,2. Entre 20,4 e 0,2, perdón, e 20,2 van tamén 0,2. Esta sería a primeira situación. Non se trata aquí de poñer unha expresión matemática, senón de comprender de onde sae. A expresión de matemática é inmediata, pero, repito, non nos importa en estos momentos, senón comprender de onde sae. A segunda operación máis usada é a multiplicación. Collamos dous números cunha certa precisión un, con unha certa precisión outro, número preciso por número preciso, vainos a dar o produto un número menos preciso. O razonamento é semellante ao caso anterior. Tomamos as mesmas cantidades de exemplo que tomamos antes. En este caso, o resultado danos 100,4 máis menos 2. De onde sale isto? O mesmo que no caso anterior, multiplicaríamos 12,2 por 8,4, o cual nos dá 102,48. 12 por 8,2, o cual nos dá 98,4. Faríamos a media, 100,44, e a desviación, máis menos 2,04. Pero claro, aquí xa nos atopamos con unha dificultade extra. 2,04 non é un xeito de expresar o erro para
unas cantidades, unas experiencias como las que nos podemos atopar a este nivel. Hay que arredondar, como mínimo, o que temos aí a 100,4 máis menos 2,0. Ben, se multiplicamos 12,1 por 8,3, danos un pouquichiño máis de 100,4. E o resultado, unha vez engadido 0,1 de un lado e 0 como outro, xustifica o 2. Ora ben, fixadevos que relativamente ese 2 en relación a 100, pois ven a significar un 2%. Mentras que o 0,1 en relación ao 12,1 non chega ao 1%, e o 0,1 en relación ao 8,3 sobrepasa o 1% por un pouco. De acordo? Entonces, de aquí sale que no caso do produto, o erro relativo do produto sexa igual á suma dos erros relativos dos factores. De estos dous casos, dedúcense os seguintes. Se temos un número con unha certa precisión e un número con unha imprecisión maior, bastante maior, o sumar os dous, vainos a dar un número que é máis impreciso aínda. E o mesmo pasa no caso de multiplicar un número preciso por un número impreciso, vainos a dar un número impreciso. En ambos casos, podíamos decir que máis impreciso que calquera dos anteriores. Ben, por outra parte, sabemos que o elevar ao cuadrado é multiplicar un número por si mesmo. Como multiplicar un número por si mesmo? Estamos aumentando a imprecisión, estamos duplicando o erro relativo, o elevar o número ao cuadrado, vainos a dar un número menos preciso. Claro, se facemos a operación contraria, trátase de variar as cantidades de arriba, hallando a raíz cuadrada en ambos os casos, vainos a quedar que a raíz cuadrada de un número preciso é un número máis preciso.